avaliación do informe que a Valedora do Pobo presentou no Parlamento, que ainda está sin debater, pero que entrou por rexistro esta semana. Queríamos facer unha avaliación dos principais aspectos que, na nosa opinión, é necesario poñer en riba da mesa xa para falar sobre eles en términos políticos, na medida en que vamos a destacar algúns que xa forman parte do discurso político que en Marea sostuvo durante este tempo. Hubo unha serie de cuestións que nos denunciamos, as que propuxemos alternativas e que sistemáticamente foron censuradas polo Partido Popular, dicindo que caíamos nun alarmismo que era injustificado, que os datos non era como nos avaliábamos, etc. Pois ben, agora temos o aval dunha institución que non é nada sospeitosa de ser mareante, porque de feito se produce este informe baixo o mandato de Milagros Otero, e polo tanto nos entendemos que isto debe configurar un consenso mínimo para reaccionar institucionalmente fronte a determinada denuncia de problemas sociais que se poñen en evidencia neste informe. Acompáñame o compañeiro David Rodríguez, que fará unha exposición sobre todo o apartado relativo a medio ambiente e medio rural, e despois procederei eu co resto dos análises. Xa saben que nos entendemos que estamos en tres grandes emerxencias: a emerxencia ambiental, a emerxencia feminista e unha emerxencia social e económica provocada polo contexto que estamos a vivir. É necesario que se atenda a esa situación de emerxencia. Estes datos que son referidos a 2018 avalan tamén que o discurso de Marea non é un discurso catastrofista, sino que realmente coincidía con aquilo que cos tempos que estamos vivindo. Ten a palabra, meu compañeiro. Bos días a todos e a todas. Vimos de un debate de autonomía onde Feijóo vendeu-nos un discurso falso sobre a importancia que ten o medio ambiente para o goberno da Xunta, e iso ben avalado por un informe da Valedora do Pobo que, como ben dicía o portavoz do compañero Luís, non é unha institución sospeitosa de ser mareante. E digo isto porque unha vez analizado o que é o informe da Valedora, pois vemos como o número de queixas recibidas na área de medio ambiente aumentou. Temos máis de 1245 queixas, aumentaron un 7,6% as queixas comparando co informe do ano pasado, e isto supón casi un 17% das queixas totales que recibiu esa institución. Nesa área podemos ver como está ameazada a biodiversidade, a contaminación da atmósfera, o chan, a auga e a protección do medio en xeral. É moi significativo que a propia institución que incoara unha queixa de oficio por mor do uso do glifosato pola administración autonómica. Dende Marea, fai menos dun mes aprobamos unha iniciativa na Comisión Sétima cos votos favorables do PP, onde se insta a Xunta de Galicia que deixe de aplicar estes velenos para a eliminación de mato nas nosas estradas. Temos tamén a defensa da transparencia en materia ambiental. Hai moitas queixas con probas atrasos nas respostas ás solicitudes de información ambiental que están ademais reguladas no dereito de acceso á información. Tamén o propio informe refírese ás queixas que ten a Consellería de Economía, Emprego e Industria en materia ambiental. Queixas pola situación das minas de Touro, queixas pola situación das minas de Lousame e de Santa Comba, queixas pola situación na que se atopa a comarca da Limia, cacerías deportivas e depois a falta de consideración do eucalipto como especie invasora. No sector agrícola tamén atopamos as queixas vinculadas ás plantacións forestais fora dos terreos destinados para tal, en plantacións agrícolas, terreos ocupados por instalacións industriais, vivenda, infraestructura ou a propio incumplimento da normativa en materia de contra incendios forestais da propia Xunta, cando estamos falando das freixas de protección ou nas estradas incluso de titularidade económica. Entón, daí, con este informe con un informe que nos dá unha institución non sospeitosa de ser afín a En Marea, pois vemos como a política medioambiental de Feijóo queda totalmente retratada e non deixa de ser máis que pura propaganda.
Ben, para a miña parte vou presentar 10 críticas fundamentais a Xunta de Galicia que realiza a Valeduría do Pobo, que van en liña cas denuncias e as iniciativas políticas formuladas por En Marea durante o último curso político. A empezar pola materia do urbanismo. A Valeduría do Pobo recoñece que a actual Lei do Solo de Galicia é incapaz de actuar fronte a falta de planificación e a falta de disciplina urbanística no noso país. Recoñece que pasan dúas cousas. En primeiro lugar, non existen medios para detectar a tempo as infraccións, e despois, cando se reacciona de tarde, porque xa están as edificacións concluídas, e despois hai un drama social detrás da edificación concluída que hai que derribar, e polo tanto chama a atención sobre a necesidade de dotar máis medios á inspección urbanística, pero sobre todo de afastar o control da disciplina urbanística dos concellos. Por que? Porque a proximidade entre a alcaldía e os particulares fai moito máis difícil a efectividade da norma. O que se está dicindo, se está recoñecendo, é que as presións ao poder municipal para que non aplique a lei urbanística existen. Esta é a primeira crítica que fai a Valedora do Pobo. En segundo lugar, pobreza enerxética. En Marea fartouse de repetir que a entrada das novas condicións do bono social iba a deixar fora a unha parte da cidadanía, un segmento de poboación que necesitaba obxectivamente o bono social eléctrico. E estes son os datos da Valeduría do Pobo. O seu remate beneficiáronse 66.452 consumidores, pero quedan fora deste proceso de renovación máis de 160.000 fogares galegos. E acusa dúas circunstancias. En primeiro lugar, o proceso de renovación tal e como se fixo, e despois as trabas burocráticas que se asociaron. Ben, quero lembrar que desde En Marea propuxéramos aquí dúas iniciativas. A primeira delas, unha moratoria que fose acompañada dun proceso de información do Instituto Galego de Consumo e de Competencia, que tiña competencias para facelo, e a segunda, unha regulación por parte do Estado que supuxese que seguisen por defecto todas as persoas no bono social eléctrico agás que non cumplisen as novas condicións, non que houvese que pedilas todas de novo, que foi o que se fixo. Ben, isto non se atendeu e quedaron fora 160.000 fogares galegos que poderían estar dentro do bono social eléctrico. En terceiro lugar, xa comentou Davide, as 30 famosas medidas contra os lumes de Feijóo no ano 2017. Quero recordar, ademais, que é un caso no que se cita explícitamente a En Marea e unha pregunta formulada por En Marea ao presidente do Goberno da Xunta, que dixo que había 30 medidas. Pasou un ano, En Marea formulou a pregunta de que pasara con esas 30 medidas. O presidente da Xunta de Galicia, recordarán, en outubro de 2018, dixo que non se cumpliran todas elas, que quedaban 8. A Valeduría do Pobo pediulle a Xunta de Galicia información sobre esas 8 medidas e a día de hoxe, a Xunta de Galicia non respondeu aínda a Valeduría do Pobo. E esta é unha denuncia que fai a propia valedora no seu informe. En cuarto lugar, a formación a parados, a formación a desempregados e determinados pagos de determinadas prestacións. Lémbranse que fai apenas 7 días eu decía a Feijóo, mire, durante 9 anos se deixaron de executar 945 millóns de euros. Acordanse que tuvemos un rifirrafe por conta deso nas partidas destinadas ao emprego, porque algunhas delas non se gastaban e outras se gastaban moi tarde. Pois ben, a Valeduría do Pobo recoñece que este feito existiu, recoñece que as prestacións chegan tarde, que os cursos de formación chegan tarde, a veces non chegan, e recoñece explícitamente que observamos demoras que ao tratarse de persoas desempregadas ocasionan prexuizos persoais e económicos nos beneficiarios destas axudas e daqueles que participan en accións formativas. E dice, debe de facerse un esforzo para que se paguen en prazo ou co menor atraso posible. Por lo tanto, aquilo que a semana pasada nos decíamos no debate ao Estado da Nación e que Feijóo pretendía deixar como era un feito inexistente queda corroborado agora pola Valeduría do Pobo. Unha das queixas, na nosa opinión, das denuncias máis importantes desde o punto de vista cuantitativo e cualitativo que realiza a Valeduría é con relación á sanidade. E é con relación a 2 aspectos concretos. En primeiro lugar, as consecuencias sociais dos recortes. Hai unha crítica cando se dice que consideramos fundamental que os poderes públicos, cito textualmente, avalíen as consecuencias que certas medidas poden ter nos colectivos máis vulnerables.
sobre as prestacións sanitarias e fai unha crítica á reestructuración de áreas e os peches de médicos e de pediatras. Dice literalmente que a reorganización da xestión de centros e servicios sanitarios, tanto a nivel de recursos humanos como de espacios físicos, debe de garantir unha asistencia de calidade a toda a poboación afectada. E dice, non debe de esquecerse que debe de establecerse canales de comunicación adecuados co personal afectado, que a cidadanía ou deseñar un bo plan de transmisión dos cambios adaptados aos pacientes usuarios para que ninguén quede fora do servicio. Fai unha referencia tamén a unha crítica que nos fixemos cando se aprobou a modificación da Lei de Garantías nas prestacións sanitarias. Lémbrase que, supostamente, para garantizar a asistencia se pode derivar a privada, pero existe o dereito dos pacientes a seren tratados na pública. Eses que exercen ese dereito son eliminados das listas de espera, constitúen o que se chaman listas de espera non estruturais e, polo tanto, non figuran como listas de espera. Pois ben, a Valedora do Pobo recoñece que esas listas de espera son grandes e que chegan a límites do que é aceptable ou do que é inaceptable con relación á actuación sanitaria. Dice, o feito de que a normativa vixente estableza que naqueles casos nos que o paciente rexeita a alternativa que se lle ofrece para ser atendido nun centro privado e decida seguir esperando para ser intervido no seu centro de orixe non se lle aplica o dereito de garantía dos tempos máximos, xera moita incerteza entre os afectados. E dice, non pode significar que a súa asistencia sanitaria se poda demorar sine die, pois a intervención ou consulta pendente deberá producirse dentro dun plazo razoable, dentro do marco asistencial en cuestión. Queixase, polo tanto, das listas de espera, tanto das convencionais como daqueles que deciden seguir no sistema público. En relación ao transporte, o famoso Plan de Transporte Público de Galicia, a Valedora do Pobo denuncia dúas cuestións que se repiten ao longo de todo o ano. En primeiro lugar, pola deficiente organización de horarios, frecuencias, conexións e supresións de liña de transporte público de viaxeiros por estrada e, do outro lado, a mala organización dos novos servicios e as deficiencias existentes. Ademais de, tamén, por primeira vez, entrar queixas sustancialmente importantes desde o punto de vista cuantitativo sobre os precios e as tarifas especiais. Isto avala unha denuncia feita por En Marea sobre a mala reestructuración do transporte público de Galicia. É dicir, todo o transporte que por estrada vertebra o rural coas cabezas de comarca e as comarcas cas principais cidades do noso país se viu empeorado. Ao verse empeorado significa que moitos usuarios teñen que facer uso dos seus coches privados, incrementando a contaminación e tendo maiores gastos particulares. Polo tanto, a situación do plan de transporte é ruinosa e agora xa non decimos nos que di tamén a Valedora do Pobo.